Sabes o que son os medicamentos fotosensibles? Son aquellos medicamentos que son sensibles a la luz. O sea, que non deberías tomar cando tomas o sol. Sí, eu sei o que son os medicamentos fotosensibles porque estudo farmacia. Moita xente non sabe o perigoso que é, sin os antibióticos e os ibuprofenos. Tamén hai pomadas que pasa isto, que cando as estás poñendo non se pode ir á playa. Se teño que tomar antibiótico, prefiro quedar na casa. Non vou á praia a tomar o sol. Con outros medicamentos, como que a nosa pele é moito máis sensible aos efectos negativos que teño o sol, podes quemarte moito máis fácil. A maiores de tener moita facilidade para quemarte, podes salir reaccións alérxicas, rexeces. Bueno, saben que hai moitas dúbidas, querido Héctor na rúa, porque hoxe imos a falar deses medicamentos que se chaman fotosensibilizantes, non? Claro, porque aquí hai que distinguir porque hai medicamentos os que non lles senta ben o sol e logo hai persoas as que non lles senta ben o sol porque toman un medicamento. É dicir, claro, unha cousa son eses medicamentos os que veñen xa generalmente nun frasco opaco, temos por aquí este claro exemplo, temos aquí dous xarabes, por exemplo, e vemos que un ven nun frasquiño que é moi oscuro e outro nun frasco que é totalmente transparente na que vemos o interior. Que veña neste frasco escuro non é casualidade, non é que na farmacéutica puxeran neste frasco porque quixeran, non? Senón que se lle dá a luz do sol, o medicamento estrágase, o medicamento vaise degradar e poden pasar dúas cousas, que non faga efecto ou que se convirta en tóxico. Entón, por eso, veñen un en frasco transparente e outro non. Pero corre exactamente o mesmo cos pastillas, igual nunca te fixache, pero aí se nos fixamos, vamos a ver claramente dúas diferencias. Temos aquí dous blisters de pastillas. Calqueira que podemos mirar na casa, seguro que temen pastillas similares a estas. Vemos que unhas, tal como están no envase, vemos o interior da pastilla perfectamente. Este que temos por aquí, vemos que é unha pastilla branca, redonda. Sin embargo, aquí neste, vemos que o blister é totalmente opaco. Non sabemos se a pastilla de dentro se é redonda, se é cuadrada ou de que color é. Por qué? Porque a esta pode lle dar o sol, pero a esta non. Entón, por eso, ben protexida do sol, porque son fármacos fotosensibles, é dicir, se lle dá a luz do sol, estrágase e pódense convertir en tóxicos. Que é o que ocorre cos fármacos fotosensibilizantes? Que cando os tomamos, e nos imos á praia ali estar como fantásticamente, como veíamos aí a compañeira, se estamos tomando algún medicamento fotosensibilizante, podemos acabar con queimaduras, con dermatite e mesmo con manchas producidas polo sol. Pois por aclarar conceptos, Héctor, porque eu xa me quedei preocupada, como sempre que aprendo cousas novas contigo. A ver, que son os medicamentos fotosensibilizantes? É dicir, cales son? Pois mira, realmente, se imos mirar a lista, vemos que hai máis de 300. Pero claro, máis de 300, a xente, hai uns que son máis habituais que outros. Entón, temos por aquí, digamos, os que serían os máis habituais. Falamos de antiinflamatorios tan coñecidos como o ibuprofeno. Canta xente ten o ibuprofeno ou toma cando lle doe algo, pero claro, se o tomas e logo vas á praia, pode ser que acabes cunha reacción solar. Falamos tamén de medicamentos antibióticos tan coñecidos como a citromicina, protectores de estómago que se chaman tan coñecidos como o omeprazol. Canta xente toma omeprazol polas mañás na casa, antialérxicos como a Evastina, fármacos para o colesterol como a simvastatina. Vemos que hai fármacos moi comuns, medicamentos como alprazolam, como a fluoxetina, como enalapril para regular a tensión arterial. Así que vemos que son fármacos moi comuns, moi habituais, e que igual nos imos á praia, estamos ali toda a mañá tranquilamente tomando o sol, e dis, ostras, e vai a quemadura me saliu que nunca me queimara con este protector solar. Esta vez sí, pois ollo, porque igual estás tomando medicamento. É dicir, a xente que nos este escoitando na casa que tome calquera destes medicamentos, que será a maioría de vostedes, e quere ir esta tarde á praia ou á piscina e tomou un ibuprofeno pola mañá porque lle doe a cabeza. Que ten que facer? Que podería pasar se non fai o que nos vas a contar? Pois o que podería pasar se non ten as precaucións que imos contar despois é que teña algún tipo de reacción, que pode ser unha reacción fototóxica ou fotoalérxica, que serían as máis habituais. O máis normal é que teña esa reacción fotoalérxica ou fototóxica na que por culpa de tomar este medicamento vemos aquí que pode, por fármacos orais, pode aparecer pois unha queimadura, por exemplo, pero isto é algo que ocorre ademais en minutos como moito en horas. Estás ali tomando o sol e de repente empezas cunha queimadura como se che queimara o sol nunha zona que te dis, pois eu puxen o protector solar e aínda así queimeime, ou saliron incluso mesmo unhas ampollas nesa zona da queimadura. Vaya queimadura levei por estar ao sol e protexinme. Non funciona o protector? Non, o protector funciona
persona, o que pase que estás tomando un medicamento e iso foi o que propiciou ese tipo de reacción. E hai outras tamén que menos comuns, que son as fotoalérxicas, que normalmente son por esas cremas que se botan, ou unha pomada, algunha crema que estás botando, por exemplo, pois que tes un dolor muscular e botas unha crema, e onde lle dá o sol aparece esa reacción fotoalérxica que tarda un pouco máis e que a veces incluso pode quedar unha mancha despois aí xusto onde estaba esa crema que botache para esa torcedura, por exemplo, que estabas botando unha crema. Entón, claro, porque non podemos deixar de ir á praia ou á piscina tampouco, non? Por tomar... Nin deixar de tomar o medicamento, Nin claro. deixar de tomar o Que di, medicamento. bueno, como vou á praia xa non o tomo, non, o fármaco hai que tomalo. Claro, entón, que nos recomendas, Héctor? Pois se queremos ir á praia, a pesar de estar tomando algúns destes medicamentos, e como digo, a lista é moi longa, alguén se ten dúbidas pode consultar na súa farmacia ou no centro de saúde, oye, este medicamento está nesa lista, pois consultámoslo nun momento e decímoslle, que ten que facer? Se quere ir á praia, extremar as precaucións. O primeiro deles, evitar esas horas centrais do día. O outro día comentábamos que na aplicación do tempo do teléfono móvil podemos consultar o índice ultravioleta. Se o índice ultravioleta está moi alto, pois aí ti que estás tomando ese medicamento, xa deberíamos facelo todos, pero bueno, ti que estás tomando ese medicamento, non te expoñas ao sol. Aí. Claro, xusto. Despois, protección solar, extremala. Eso sí, é repetila cada 2 horas, que moitas veces esquecémonos deso. Xa a botei, xa está para todo o día. Non, hai que repetila. E vemos ademais que funciona. Probamos o outro día aquí, demostramos en directo como crea ese escudo contra a radiación. Entón, como funciona, sabemos que funciona, pero como estamos tomando ese medicamento, hai que botar factor 50. Aí sí que temos que ir ao máximo, extremala e botar máis. E logo, pois sempre nesas horas centrais, buscar a sombra. Non abusar do sol cando estamos tomando algúns destes medicamentos. É un inciso, porque ahora vemos as puntas de WhatsApp, pero unha miña, estes blisters que nos explicabas ao principio, non se pode, hai que telos nun armario, dicir, estes blisters que nos amosabas que non lles pode dar o sol, cal é a recomendación para telos na casa? Podémolo ter onde dá, por exemplo, directamente onde dá o raio do sol ali na ventana, non porque vai subir moita temperatura, non, pero podelle dar a luz porque ben protegido. Vemos que está perfectamente protegido. Xa na empresa farmacéutica puxeronlle este blister de xeito que non se ven, sabemos que hai pastillas dentro, pero non se ve nin a cor, nin o aspecto, nin nada, porque non lles pode dar a luz solar directa. Que non podemos facer? Abrilo e deixalo ali posto, claro, porque perfecto, o sea, esa xa é unha protección que teñen eles. É a protección que ven, a diferenza destes outros, nos que vemos que realmente non veñen protegidos da luz, porque pero non a nestes, precisan. porque non a precisan, fantástico. Entón podelle dar a luz do sol non é sin ningún problema. Aquí vemos que ven protegido, así que hai que ter cuidado. É que xa iba eu a chegar a casa por tirar medicamentos. Vemos incluso que ocorre con ampollas que temos no hospital tamén. Hai ampollas que son transparentes, como esta que temos por aquí, é transparente porque podese ver e podelle dar a luz do sol sin problema, pero esta outra é opaca. Para que? Pois o mesmo que contábamos co xarabe, non lle pode dar a luz do sol. Que maravilla, pois estáme dicindo que moitas das dúbidas que nos estaban chegando eran coa que me quedei eu durante toda a sección, así que quedoume máis tranquila. Grazas, Héctor, como sempre.